O subdelegado do Goberno en Ourense supervisou hoxe os traballos de reparación do paso inferior do Pino, e que supón o cumprimento do compromiso adquirido coa Asociación Veciñal do Barrio en datas recentes. Tomouse a decisión de declarar a obra de emerxencia, activouse un procedimento de buscar solucións, todo isto durante estes meses, con levantamentos topográficos, estudios xeotécnicos, e agora xa estamos en marcha, xa está a obra en marcha, o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible xa está a obra declarada de emerxencia en marcha, xa desde hai 15 días. Son 1,5 millón de euros que se dedican a esta obra na que se van facer, ademais dos estudios previamente técnicos, se van facer unhos anclaxes e unhas implementacións das obras de seguridade de fixación do talud e do muro, de contención tanto deste muro que está en dirección Vigo como outro en dirección Ourense. Estes traballos permitirán recuperar a normalidade alterada polos danos causados polos temporais do inverno e que causaron un colapso dos muros do paso subterráneo, con aparición simultánea de gretas no pavimento da rampa xacente. Polo de agora non hai data prevista de finalización dos traballos, pero durante 2 meses o túnel deberá permanecer pechado para que actúe a maquinaria.